Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Matzerato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Pasan 32 minutos das 10. Estamos en directo, iniciamos unha nova edición de Pleno Aberto e saben que todos vostedes poden participar a través do teléfono 986 710 744 para facer preguntas, para facer consultas, para criticar ou para animar sobre a xestión dos 3 convidados que hoxe estarán connosco. José Manuel Abraldes, alcalde de Barro, que ven, lóxicamente, a dar xestión deste 50% deste concello no que a semana pasada estaba o exalcalde e portavoz do PP, José Antonio Landingueirín. Criticaba o goberno, hoxe ven o alcalde de Barro. Está connosco Fernando Pérez, concelleiro de Independientes de Caldas de Reis e ademais presidente desta agrupación Independientes, que tamén ven a falar. Estamos de actualidades e aprobamos orzamentos en fai uns días no Concello e hai moito que falar deste Concello capital da comarca de Caldas. E está connosco e lle damos a boa noite e a benvida a José Pérez, concelleiro de Turismo, terceiro tenente alcalde e presidente deste agrupación independiente que Noieses Independentes Agrupados. Moi boa noite, señor Pérez, como estamos? Hola, boas noites, que tal? Bueno, moi boas, estamos repasando, lóxicamente, o Concello, xa pasaron por aquí o BNG, tamén pasou Marea, o Partido Socialista e o seu portavoz parece que non queren pasar por aquí, entón, bueno, non sei que pasa, pero, en todo caso, tamén moita actualidade. A semana pasada aprobaban vostedes os orzamentos, cuestión importante, pero antes de entrar en ese fondo, estamos de celebración, e ademais vostedes compartiron casi un aniño co Partido Socialista e acaban de cumprir o primeiro ano co Partido Popular. Me gustaría que fixera un pouco ese balance dende o punto de vista das xestións. Están vostedes contentos, encantados, están cumprindo o pacto? Como vai todo isto, señor Pérez? A ver, despois de toda a dificultade que conleva unha moción de censura, ademais de todas as consecuencias, ademais de políticas personales, eu creo que se chegou a un acuerdo beneficioso para o Concello. Estamos gobernando co Partido Popular, con unha persona conciliadora, con unha persona que busca o ben común, con un alcalde que eu creo que lle facía falta o Concello de Noia, que é cumplidor de momento co que nos vamos exigindo e que ademais firmamos.
e ademais que cumpleu ca súa palabra de levar, pois, digamos, a voz ao seu partido, digamos, cas grandes personalidades dentro do seu partido para que se comprometeran conselleiros, máis incluído o presidente da Xunta, con investimentos para a Noia que son fundamentales. Eso é ahora mesmo a andadura que temos de unha xente traballadora que está adquirindo experiencia, pero que si contamos ca experiencia de Santiago Freire, non como era o caso pois do que nos sucedía na anterior corporación, que era ademais de un pacto moi complicado, moi minoritario, onde o esforzo estaban facendo seis persoas de 17, das cales pois Marisol, a miña compañeira, máis eu, salvando un pouco, pois igual a Laje tiña un coñecemento da política municipal, e o resto un descoñecemento absoluto, co cual 3 persoas de 17 era un suicidio non só políticamente para os partidos, sino para o Concello, non lle estábamos facendo ningún favor aos veciños. Noias Independentes está hoxe máis convencido de que fixo ben promovendo este cambio de goberno por aquilo que vostedes criticaban e foron, digamos, que os argumentos que se deron fai un ano, a falta de xestión e tamén o inmobilismo, non? O que acaba de vostede facer a referencia neste xeito. Investimentos, orzamentos, metémonos en... Hai moito proxecto presentado, están vostedes contentos dos investimentos e dos grandes proxectos que logo iremos debullando ou falando deles en concreto, pero a nota que se poñen neste ano é boa, moi boa, alta? A nota vamos a poñela que é boa. Un político, ademais, ten que ser o suficientemente honrado, o suficientemente realista como para nunca poñerse mellor nota da que o povo cree, non? Nós sí que somos unhas persoas que nos mezclamos dentro da sociedade, que nos gusta estar ca xente normal da calle e escoitamos cousas pois que non che gusta a veces escoitar, pero que son a realidade do Concello, como poden ser os problemas da auga, os problemas do saneamento, os mariscadores que, bueno, pois teñen unha intranquilidade de sempre saber o que pode pasar co seu futuro, co seu pan. Entón, eu creo que aí sí que somos xente comprensiva e que sabemos admitir as críticas como non pode ser de outra maneira, e non somos a veces uns políticos ao uso que creemos que somos os mellores, non? Pero se está no camiño de poñer solución, por exemplo, lóxicamente no abastecemento de auga solucionar os problemas con investimento da Xunta, diga sí ou non, e logo falamos delo. Sí, se está no camiño. Estás no camiño, sí. Ben, bueno, pois entonces imos poñendo data, fai un ano, débeda a proveedores 2,8 millóns? Sí. A día de hoxe? A día de hoxe sobre 1,5 millón, 1.300.000 euros de débeda a proveedores, porque agora mesmo tamén a través do plan da Diputación, do plan único, pois tamén se adiantaron pois bastantes facturas de pagar que, bueno, pois que viñan atrasadas por distintas circunstancias, e creo que nos estamos poñendo no bo camiño. Desde logo, pois o Concello de Facenda está poñendo todo o seu esforzo en eso, e sobre todo haber pasado pois por redactar uns orzamentos ca dificultade que tiña despois de vir desa moción de censura e dese traballo adicional que tuveron que facer todos os traballadores, que sí que tamén foron parte afectada desa incertidumbre de todo o que sucedeu, non? Co cual, ahora mesmo creo que estamos nun camiño de ir regularizándonos en ese sentido. Semana pasada, orzamentos, 2017, 11,5 millóns de euros. Sí. Hacia onde van? A ver, estamos falando dun 11% máis que no 2015, orzamento que tamén aprobou ca participación do Noia. Sí que creíamos, vemos a situación actual da sociedade, e pensamos que unha concellería como a que dirixe Marisol Villar, a miña compañeira en Servicios Sociales, onde aumenta máis dun 130%, onde vamos a intentar generar unha ordenanza, crear unha ordenanza fiscal reguladora, onde poidamos dar unhas axudas, digamos, a persoas que teñen pouco poder adquisitivo ou que por circunstancias da vida necesitan esa axuda. Creo que esa é unha labor importantísima que está facendo a miña concelleira. Casi 400.000 euros. Sí, casi 400.000 euros que se poden beneficiar moitos veciños. Pois tamén hai unha parte moi importante nese orzamento, que son as transferencias de capital, onde se pode ver a xestión de un alcalde ou dos anteriores. Aquí estamos contando, digamos, con casi 1.200.000 euros máis de inversión de fora que nos están transferindo para que todos os veciños se poidan beneficiar de obras en camiños, en polideportivo de Bergondo que vai haber, en servicios de auga, en aceras, en moitos dos servicios que o alcalde, a través tamén das consellerías, foi capaz de conseguir. Hubo moita xestión, eu creo que a partir de agora vai ser moito feito.
Investimentos 2,2? Sí, a ver, en investimentos é onde máis se nota, pois, bueno, digamos que promesas donde xa parece que a nivel xeral pues, empeza a desconfiar se materializarán ou non, como pode ser o Museo do Mar, que estamos falando de máis de 600.000 euros de inversión, donde estamos falando da rehabilitación do casino, unha compra moi boa por parte do Concello fai uns anos e que ahora mesmo vamos a convertir en un centro, ademais de turístico, tamén de un punto de información turística e cultural. Eu creo que son dous puntos de recuperación patrimonial moi importante, ademais de como pode ser a recuperación tamén dunha fábrica da Chaínza, onde temos ali pois, case 8.000 metros cuadrados con diversos elementos, sí, que estamos buscando a través agora dun concurso de ideas que vamos a facer, pois a ver que se pode facer con eses metros cuadrados, non? Son, digamos que, partidas as máis altas, e despois temos partidas, digamos que genéricas e máis pequenas, donde vai notar o veciño día a día, que eu creo que era un defecto que pasaba hasta todo agora con moitos alcaldes, que eran pois esas aceras que parecía que un veciño tiña que ir 5 veces ao alcalde para que se arreglaran. Vai haber unhas partidas específicas para a reparación de aceras, para a reparación de camiños rurais, fontes e lavadoiros. Eu creo que é unha parte importante. E outra parte importante é saber, lóxicamente, o que temos en Noia, que é un atractivo turístico gracias ao seu patrimonio, e así temos un aumento de casi un 30% no orzamento de turismo, que, bueno, pues teño a sorte de ser eu que dirixe. Logo dedicamos un capítulo ao turismo. Antes, saneamento e abastecemento de agua, dous temas dos que Noia se fala desde non sei cantos anos, pero moitos, non? Sí, desde... Se van a solucionar os problemas, se está intentando xa ou se van a iniciar, digamos que, os traballos de limpieza este ano da escollera e tamén se van a, digamos que, a reparar os problemas dos lodos no abastecemento deses problemas para todos os veciños? A ver, por un lado, pues, temos a solución deses problemas de abastecemento da agua, que é un servicio prioritario e primario, polo cual ti estás cobrando, que menos que garantir polo que cobras, non? Non está sucedendo, sino que vemos unha turbidez que cando hai pois aguas ou en determinados momentos a agua non sale como debería. Sí que se solucionaron algún do problema, xa que cando hai eses chubascos fortes, ahora mesmo esa turbidez non é tan acusada como era antes, e hai un compromiso da Consellería de Medio Ambiente de investir en 1 millón de euros en un novo depósito, que o que fará será que a captación poida captar bastantes litros, acumulalos en un depósito moi grande e darlle salida pois, cando haxa unha turbidez agora mesmo na estación de augas. Non? Por un lado, creo que ese compromiso é un compromiso moi positivo para o Concello de Noia, e por outro lado temos o do saneamento. O saneamento que, bueno, pois xa é un problema eu creo que de toda a vida de Noia, que ademais nos estamos xogando o pan de moitísimos mariscadores, que se poida cambiar a clasificación, que a veces é mellor hasta nin decilo, a clasificación desas zonas productivas. Entón, o que temos é que incidir no saneamento. Digamos que esa parte onde se vai a reparar a escollera vai haber unha limpieza, pero unha limpieza máis superficial que, digamos, ir ao fondo da cuestión. Entón, ahora mesmo, pois, se transmiteu a Consellería correspondiente para que elaboraran un proxecto e veran, pois, como se pode ir limpiando. Donde están os deberes do Concello? En ir sufragando pois todos eses defectos que temos agora de salidas de augas sucias, por decir alguna forma, de vertidos incontrolados que agora mesmo non están facendo, e que pouco a pouco nos orzamentos podese ver algunhas, como son pois, o saneamento de Meruso, como son a depuradora de Ponte Nafonso, donde estamos dándolle solución. En Orro tamén hai un punto importante que se vai dar solución agora, e xa intentar que todas as obras que se fan en Noia teñan a separativa, non? Por un lado vayan as aguas residuales e por outro vayan as pluviales, que eu creo que é onde ahora mesmo hai que incidir, sobre todo pensando no futuro, no presente que ten Noia e no futuro que é no marisco. Peixón, en que punto se atopa o plan xeral e, bueno, o período de delegación xa pechado en Santiago, esperando? Sí, ahora mesmo estamos esperando pois, un informe de patrimonio, de urbanismo, que ahora mesmo pois, xa vai a ser o derradeiro. Bueno, foi un impulso tamén do Noia o levar este pexón, xa que non había moito interés e había unha pasividade polos anteriores, e digamos que tampouco foi o pexón que realizou o Partido Popular, o cual tamén lle queremos agradecer, pois que en determinado momento puxera o pexón no que se levaba traballando moitos anos por parte dese tripartito, e o aprobaron. Seguro que habrían cambiado cousas, pero foi unha das condicións do pacto como outras que houve. Non? Pero fundamental esta ferramenta para
lóxicamente que están xa nos concellos, nos restos dos concellos donde están aprobados, empeza a haber, digamos, que solicitud de licencias de obras e, aparte de eso, delimitar, digamos, que o chan industrial, Sí, legalizar todo. Por suposto, ademais só sea por unha seguridade xurídica do propio veciño e de saber o que ten e o que pode facer, creo que xa é importante, non? E despois delimitar as zonas de actuación onde ti podes dotacionalmente poder colocar pois equipamentos tan importantes como un centro de día, como un novo centro de saúde tan importante ou instalacións deportivas que tamén pois temos carencias que pouco a pouco hai que ir solucionando. Iso dacho a ordenación do territorio a este pexón que pronto quedará aprobado. Que ventaxas vai a ter para o sector turístico, para o turismo e cales son os proxectos para esta legislatura da que quedan 2 aniños por diante e da súa área que en definitiva preside como concelleiro? O turismo é unha parte moi importante do Concello de Noia, aínda que realmente sempre foi o olvidado, porque, bueno, pues recíbese xente, pero digamos que non está ordenado, non? Entonces, o que estamos intentando é realmente ordenar que con esa construción e rehabilitación dese novo casino ter un punto referente comarcal, poder recibir as persoas e despois poder ofrecer un servicio de multitud de actividades, como poden ser visitas guiadas, que estamos traballando nelas, o turismo mariñeiro, que estamos traballando en elo, pero fundamental é para min, tamén xa como algo persoal, pois é, digamos, o Portus Apóstoli, o recoñecemento do Camiño de Santiago, non? Levamos xa moitos anos, hoxe xa no ano 2003 como concelleiro, iniciara tamén estas actividades, podemos poñernos no mapa mundial do Camiño de Santiago, significará un cambio no tecido económico importantísimo en canto a hostelería, en canto a todo o que rodea pois o Concello de Noia, non? Eu creo que podemos conseguilo, é o único expediente aberto que ahora mesmo ten patrimonio. Hai unha unión por parte dos concellos de chegar a bo porto, desde Muros hasta Santiago, xa se firmou un protocolo pois por parte de todos os alcaldes que xuntamos no Concello de Noia para que eso se lle deu o impulso necesario, e agora mesmo xa se vai a facer un trazado para digamos, que funcione xa como unha ruta de senderismo, xa que o camiño faise andar, nunca mellor dito, e unha vez que se vai andando, eu creo que o patrimonio pois xa non lle vai a quedar casi ningún argumento para decirnos que non, e sobre todo con todos os datos históricos que ten Noia, non? Noia foi o impulsor, está claro que a comarca é a que vai a gañar, porque un concello solo tampouco fai nada, senón que ahora mesmo o turismo temos que ver dunha forma global, e sí que a nosa comarca ten moito que decir no turismo. Plan de obras que acaban de aprobar, plan único, o chamado POS-Plus 2017 da Diputación da Coruña. Beneficia, perxudica este plan e, conte un pouquiño por encima as obras aprobadas a semana pasada. Sí, a ver, nos levamos unha parte que vai para proveedores, para pagar a débeda, vai outra parte que vai para financiar o Museo do Mar. Realmente tampouco se pode dicir que perxudica ou que beneficia. Agora mesmo cos números encima da mesa e co que había, o co que hai, pois o Concello vese que hai algúns plans que desaparecen, como poden ser en cultura, como poden ser en turismo, como poden ser en servicios sociales, o cual nos baixa a cuantía pois en uns 120 ou 130.000 euros, non? Bueno. Que pasa que tamén hai que ser pois, prudentes a hora de criticar, porque sí que sabemos que están realizando outros plans con ese, digamos, remanente que vai haber e que vai ter a Diputación, que creemos que volverá a revertir nos... Pero ahora, a día de hoxe... A día de hoxe, Noia sale perxudicado. Noia sale perxudicado, sabendo da boa voluntad da nova creación de novos plans, por non crear ninguna polémica, xa que nunca interesa que a Diputación e que a Xunta de que vai a ser pois, igualado ou superado, non? Eu creo que ao final ese reparto tan equitativo que se leva facendo pois, nos últimos anos, eu creo que si vai a... É máis que, bueno, a Diputación é o Concello dos Concellos, non? Eu creo que ese reparto pois, vai a beneficiar o Concello. Mellora de seguridade cidadá, falta de efectivos e cubrir as vacantes de policía local, pero ademais as denuncias do xefe de policía local de Noia, non? Sí, bueno, a ver, en Noia, pues, como en outros sitios tamén, que as policías locales pues, é un pouco especial, non? Se algo temos claro, tanto desde Noia, sobre todo pues, a experiencia da miña compañera Marisol, é que sí tamén sabemos onde pode estar o foco. Por iso tamén aquí lle quero mandar pois, o máis ánimo posible aos traballadores que forman a plantilla da policía local. Si necesitan axuda en crear pois, novas plazas de policía,
decirlle que teñan a paciencia que hai que ter, que a verdad que non queda moito para que aguanten algunhas cousas, e a veces pois o trasladar problemas de egos, de querer tener a razón sempre por parte de algúns, a veces creo que superando esa barrera do abuso de poder, esa línea do que nunca se debe trasladar, pois fai que moitos estén descontentos, e que creo que algún xefe debería de reflexionar de que quedándolle un ano para a súa xubilación, creo que non debía de poñer máis carne no asador, senón que debería pois baixar o tono, creo que ten que ser máis cordial, un xefe ten que aglutinar e non separar, e aquí separouse durante moitos anos. Eu creo que se entra a vía nova, con esas plazas novas, se ademais eses pequenos grupos que pode haber creados, que teñen que ter claro que están ao servicio dos ciudadanos e que para nós é un referente o que alguén veña de fora e o primeiro que te encontres pode ser un policía municipal que che explique, que che dirija, que a súa boa educación che diga onde podes ir. Eu creo que a veces é o espello do pueblo unha boa policía. Eu creo que ten que ser o suficientemente responsables como para sabelo, darlle o ánimo e tamén a veces criticar moitas das accións que si que fai o xefe da policía. Non se quere meter en máis charcos, non? No, a ver, nós temolo claro e dixemos tanto a un grupo co que estuvemos como a outras accións que había que facer. O pleno está aquí un pouco de acordo en todo, non? Como, perdona? Aquí hai, digamos que, unanimidade de criterio no pleno, non? Sí. A ver, hubo unanimidade en canto á creación. A veces non se quere ir ao fondo de por que a policía en determinado momento pois deixou de funcionar ou cales foron as razóns para que se chegue a unha situación. Eu creo que, ademais, non se deben de seguir para aumentar... Vende moi vello, e nunca se quixo cortar polo sano en determinadas ocasións, sempre se lle quixo dar unha oportunidade á persona que dirixe a policía, e creo que xa tuvo moitas oportunidades. Feira do Comercio acaban de pechar onte, non? Luns, por primeira vez no polideportivo, éxito, todos encantados, vendedores, clientes... A ver, é unha feira que funciona xa de moito tempo, cando fora presidente da Asociación de Empresarios tamén tuvera a oportunidade de organizala. Son unhas oportunidades no que o comercio pon a disposición da sociedade, onde ademais, ahora mismo, digamos que os recursos son os que son nas familias, e todo o que sea un desconto benvido será, non? Eles coidan moito ese trato personal, eu creo que foi un bo resultado. O polideportivo creo que quedou moi bonito, ambientado pola Asociación Noia Histórica, que fai unha labor no comercio pois impagable. Creo que aglutinan a todo o comercio, intentan darlle solución e novas actividades, e así se ve a súa labor. E creo que ao final o resultado é que fagan caixa, que saquen stock do seu almacén, e que poidan renovarse, e que estemos dando pois ese punto da comarca, que somos referente como un comercio, un pueblo de comercio como somos, non, de toda a vida. E clientes contentos, claro, por precio, por producto, por calidad. Esta noite xa está pechado, supoño que a estas horas xa estarán pechados, xa se acabaría o viño, pero a Federación de Empresarios de Barbanza, que organizaba unha charla, unha reunión cos emprendedores para comentar, expoñer e, lóxicamente, informativa sobre as liñas de axudas aos emprendedores, dada pola Axencia Galega de Innovación, e que pechaba o conselleiro Francisco Conde, non, o de Industria. Sí, estaba hoxe en Noia, que ademais aproveitará o alcalde para recordarlle 2 ou 3 peticións que sí que tiñamos aí na xenda, con ese rotulador vermello, para dicirlle que é importante que unha consellería de ese calado sí que se fixe en Noia e poña recursos a disposición de todos os noieses, que ao final son os que se van a beneficiar. Das relacións coa Diputación se acaba de comentar, coa Xunta e co Estado. Como os valora as xestións feitas, polo menos neste ano? A ver, valoro moi positivamente o esforzo do señor alcalde de Santiago Freire, porque é unha persona que hasta agora non vai acoller a dedicación exclusiva, sino que o que facía era ter o seu traballo, facer o sacrificio que facía, que me consta personal do seu tempo, para poder visitar todas as consellerías e arrancar o que se pode de cada unha. Agora, sí que vai coller a dedicación xa con este orzamento, que eu creo que un concello como Noia necesita un alcalde casi 24 horas, por non decir a dedicación exclusiva. Entonces, eu en esa valoración a fago moi positiva, porque hai unha serie de compromisos firmes adquiridos por parte da consellería. No Estado podía ser máis crítico en canto a moitas accións que están perxudicando a acción local por parte do señor Montoro, por exemplo, en non deixarnos esas contratacións que tanto necesitarían, e que pouco entende un veciño cando lle dis
que hai 2,5 millóns de remanente ou que tes fondos, que tes liquidez no banco e que en cambio non podes contratar 3 barrenderos, non podes contratar 2 persoas que desbrocen a súa acera ou que lle fagan unha reparación. Entón, aí son un pouco máis crítico, espero que todas as xestións que vayan encaminhadas a poder adecentar a ría sea unha unión de todos, da Xunta máis do Estado, e despois que a Diputación, pois, bueno, nos gustaríanos ver a alguén que viñera a visitar o Concello, xa que de momento, pois, estarán ocupados en outros ayuntamientos, e de momento ainda non tuvemos unha visita institucional, excepto a da vicepresidenta Goretti, que cando había, pois, outro goberno sí que nos veu a visitar, unha señora que despois tuve unha ocasión de ir a visitala a Diputación, bueno, pois, moi cordial e moi receptiva cas súas peticións. Entonces, bueno, vou a resguardarme a miña opinión un pouco máis profunda da Diputación, voulle dar a oportunidade desde o Noia e como noiés de que si teñan a ben poder vir e ver as necesidades que hai nas súas carreteras, da súa competencia, e que vexan como están, que temos que estar reparando o Concello, tanto aceras como bacheados, algo que lle corresponde a eles. Repasamos nun minutiño, parroquias, como están atendidas e como se están atendendo? A ver, as parroquias, pois agora mesmo eu creo que están empezando a notar un pequeno cambio, sobre todo en esas peticións que sempre había de desbroce, no que xa desde fai moitos anos pois o Concello se dedica a pasar por todas as parroquias e se facía dunha forma ordenada, máis ou menos en cada festa que lle correspondía a cada parroquia. Agora mesmo estáse tamén externalizando ese servicio, co cual non dependes única exclusivamente só de un tractor que faga ese traballo, sino que unha empresa que se dedica dunha forma máis ordenada, estamos facendo unha atención moito máis rápida e personal, non? Estamos tamén pois tendo unha atención especial a algunhas que aínda queden sin casas sociales para que poden facer as súas actividades para os seus veciños. Estamos elaborando un par de proxectos para que parroquias poidan quedar, e despois pois, temos algunhas parroquias que, en canto a saneamento e a novos proxectos de aceras, de puntos de luz, que ademais normalmente é o que che reclaman, sempre son, digamos, os pobres do Concello, esas parroquias, e agora mesmo creo que están empezando a ver ese cambio de atención, non? Digamos, no presupuesto hai unha partida específica para a rehabilitación de camiños rurais, además da subvención xa anual da Xunta, e desas rehabilitacións e novos puntos de luz, non? Que todas van ir destinadas ás parroquias de Noia. Bueno. Para rematar, señor Pérez, que resumen lle gustaría facer ou que última cuestión que eu non lle preguntei lle gustaría vostede comentar esta noite para os veciños de Noia ou para o resto da audiencia que vayamos todos a Noia? A ver, gustaríame pois primeiro transmitir un mensaxe de positividade, non? De que se está traballando moito e creo que ben, que creo que hai un equipo que creo que está á altura de Noia, do que exixen os noieses, de que hubo un ano moi difícil no que se traballou moito, no que hubo moitos sacrificios ademais personales, no que se traballou moito, no que se xestionou moito, e eu creo que o 2017 e sobre todo o 2018, que vai ser o 850 aniversario da nosa carta fundacional de Noia como pobo, vai a ser un punto de inflexión para que Noia pois despeguen moitísimos sectores e que poida ser un referente outra vez comarcal, tanto no eido do turismo e sobre todo pois coidar o que temos, xa non digo mellorar, pero digo que non seamos os políticos irresponsables como para poder perxudicar esa playa tan rica, esa mina que temos aí de Berberecho, que seamos o suficientemente responsables para que optimicemos e prioricemos as inversións. Creo que esa ría hai que dar unha volta, estamos traballando para que así sea, estamos exixindo para que eso sea así, aí están vivindo máis de 1.500 familias, que a veces enchesenos a boca a todo o mundo de que somos os defensores del marisqueo e de los trabajadores, pero o camiño demóstrase andando. A empresa máis grande, E hai que facelo, non podemos arriscar a veces priorizar outro tipo de inversións por non ser valientes, saber que aí hai uns metros cúbicos moitos de fango, de basura, de lodos, de terra, que están, non deixan crecer pois nada orgánico aí, entonces eso hai falta regenerar algún banco marisqueiro. E, sobre todo, tamén esa crítica a moitos políticos en Noia, onde queren abanderar, a veces, a palabra do mariscador, e o mariscador non é tonto, o mariscador sabe, é o que máis sabe do seu, e non só es que yo soy mejor que el outro porque te defiendo mejor. Creo que non hai ningún dos 17 concelleiros de Noia, nin do PP, nin da Marea, nin do Bloque, nin do PSOE, que queira que o Berberecho vai a mal, nin que os mariscadores vai a mal. Entón, o que hai que demostralo,
e facelo con datos. Eu creo que a Xunta ten que ser consciente deso, e o Goberno do Estado igual, que poñan os recursos que fagan falta para que non haya, en vez de 1.500, haxa 3.000 personas que viven do marisco, en vez de 6 meses, que sean 9, e que se convirta realmente en un traballo digno de poder vivir unha familia deso. Habría que decir que se cumpla. Eso esperemos. Espero que cando veña aquí outra vez pois poida decir algún dato máis. Bueno, vendrá antes, porque eso non se fai en 2 días. En definitiva, señor José Pérez, concelleiro de Turismo, Cultura e Festeixos, terceiro tenente alcalde e presidente de Noia, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto. Bo viaxe, hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Moitas gracias a vos por invitar. Nos vamos a publicidade. De novo volvemos en un instantiño da man dos copatrocinadores. Recibimos e analizamos o Concello de Caldas de Reis con Fernando Pérez. Non o perdan, hasta ahora mesmo.